Clic, a Europa que enamora. Boas tardes a todas e a todos. Benvidos ao Rincón Económico, o programa de Radio Clic, onde despexamos as dúbidas sobre a economía dun xeito ameno e sinxelo. Hoxe imos falar da historia da moeda, e para iso acompáñanos Emma e Cibrán. Preparado? Claro que sí, Candela. A moeda, tal e como a coñecemos hoxe, non sempre existiu. No principio das civilizacións, as persoas utilizaban o troco. Eu dabache un saco de trigo e ti dabasme a cambio un animal, por exemplo. O problema, que non sempre cadraban as necesidades de cada un. Exacto, Cibrán. Por iso, pouco a pouco, comezaron a aparecer os primeiros medios de pago aceptados por todos. Un exemplo foron as conchas, o sal ou mesmo metais preciosos como o ouro e a prata. Pero claro, eran difíciles de transportar e de valorar con precisión. E así foi como xurdiron as primeiras moedas de metal. A primeira moeda da historia atribúese ao reino de Lidia, na actual Turquía, arredor do século VII a.C. Estaban feitas de electro, unha aliaxe entre ouro e prata, e acuñábase a martelo co seu peso e a marca de autoridade emisora. Esta foi a auténtica revolución porque facilitaba moito o comercio. Pero sabedes de onde ven a palabra moeda? Na mitoloxía romana, moneta era un epíteto de Juno, chamado Juno Moneta. O nome provén do latín moneta, porque a casa onde se acuñaban as moedas en Roma estaba pegada ao seu templo. Ademais, a ciencia que estuda e clasifica as moedas chamase numismática, e o lugar onde se acuñan denomínase casa de ceca. Moi interesante. E falando de acuñación, sabedes como se creaban as moedas? O proceso tradicional consistía en colocar un disco de metal entre dous troqueles, cun molde do anverso e o reverso, e despois presionalo cun golpe forte. Outras técnicas incluían a fundición en moldes, pero eran menos eficaces e máis propensas á falsificación. Ao longo da historia, as moedas servían non só como medio de intercambio, senón como ferramenta de propaganda. Os romanos, por exemplo, representaban nos seus cartos imaxes de emprendedores, deuses e símbolos de poder, como a águia imperial ou o lobo con Rómulo e Remo. Incluso utilizábanse para conmemorar eventos importantes como victorias militares ou aniversarios de gobernantes. Antes da chegada dos romanos, os povos que habitaban Galiza non utilizaban moedas. Os seus intercambios baseábanse no troco, e non hai evidencias arqueolóxicas de moedas propias. As primeiras que apareceron nos castros galegos eran ibéricas e romanas, posiblemente botíns de incursións guerreiras dos séculos II e I a.C. E falando de expansión, o uso da moeda comezou en Lidia, pero axiña se estendeu a outras civilizacións, como Grecia, Persia, Roma, India, China, Exipto e Fenicia. Os romanos fixeron do denario unha das moedas máis estendidas do mundo antigo, e ademais, con eles apareceu o primeiro concepto de moeda de curso legal. Non podemos esquecer o papel do papel moeda. As primeiras referencias deste tipo de diñeiro veñen de China no século VII. En Europa non chegaron á Idade Media grazas aos comerciantes venecianos. Pouco a pouco, os bancos comenzaron a emitir billetes que representaban un valor en ouro ou prata. Foi a orixe do sistema monetario moderno. Xa no século XX, os gobernos desvincularon o valor da moeda das reservas de ouro. Hoxe en día, os billetes e moeda representan un valor porque os estados os respaldan, non porque teñan un valor en metal precioso. E agora estamos adentrando nunha nova era coas moedas dixitais, como as criptomoedas. As criptomoedas, como o Bitcoin, están cambiando a forma en que entendemos o diñeiro. Son descentralizadas, sen necesidade de bancos ou goberno para regulalas. A tecnoloxía blockchain permítelles ser seguras e transparentes, pero aínda hai moito debate sobre o seu futuro. Pois si, Emma, o futuro da moeda promete ser fascinante. E ata aquí o programa de hoxe en O Rincón Económico. Moitas gracias a Emma e a Cibrán por compartir connosco este percorrido pola historia do diñeiro. Atopámonos no próximo programa. Ata a próxima. Ata a próxima.